Aquela bella de Ribademeira seguía moe de noite peneira, porque era uso daquela terra e o peneireiro de conde sin vela. Minguilitín matou a muller, fixo en cachos, foi na vender, todos pensaban que era touciño, era muller de Minguilitiño. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moera, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moera, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. Margaritiña remendo refaixo, lévalo roto por riba e por baixo, lévalo roto por baixo e por riba, Margaritiña remendo mantilla. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moera, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. A cola enriba naquela peneira, anda un galo e unha pita cega. O galo canta, a pita berra, isto é o demo que anda na terra. A cola enriba no monte da iacha, tapa unha bella rascando a ferracha, e a cola embaixo no río do Allo, queda bombeño movendo ferrallo. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moera, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moera, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moera, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. Boas tardes a todas e a todos. Imos dar comenzo á charla de clausura de este 12º ciclo de información sociosanitaria que, como titulamos, a conferencia que daremos hoxe será a número 96. E, bueno, antes de nada, como sempre, dar as grazas ao Concello de Outes. Hoxe contamos ca presenza da alcaldesa, Beatriz Molinos, a quen agradecemos a súa presenza. Dar as grazas ao Centro Social, nas persoas de Elvira, Manolo, María Xosé, que, bueno, xa vedes sempre que isto está impecable. Ao Centro de Saúde de Outes, contamos hoxe ca presenza de algúns membros de dito centro. A Disbismur, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, que nos confecciona o regalo que temos aí diante, que é a Ponte do Ruso, que é un sitio emblemático aquí en Outes, e que é artesanía pura, o decimos sempre, porque cada un se fai para o ponente que ven, non hai outro exactamente igual a ese, feito pola Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros. Agradecemos tamén á Asociación Cultural Terra de Outes, que nos confecciona o panel das charlas, a Vicente, que temos aí xa en cámara en man, que antes de que acabe a conferencia xa estamos todos na nube, en YouTube e en todas esas cousas que sabe Vicente. Celebramos hoxe a última conferencia deste 12º ciclo, é a número 96, como vos digo, desde que comenzamos esta andadura de conferencias coloquio, pois fai en estes momentos 22 anos que se fixo a primeira vez.
Seguiremos e xa temos preparado o 13º ciclo. Antes de facer a presentación do ponente, que vou a dar a palabra á alcaldesa para que nos diga o que la considere antes de que, cando remate a conferencia, pois fagamos a clausura. Pois ben, pois eu o único que teño que decir é darlle, por suposto, a benvida ao Dr. Carro, a Outes, e agradecerlle que pela referencia de estar hoxe con nós para darnos esta conferencia, esta pequena conferencia. Dixeronme, eu non o coñecía personalmente, hoxe é a primeira vez que o vexo, dixeronme que non solamente era un estupendo médico, senón que tamén era un gran orador, que era moi ameno, moi ilustrativo todo o que nos poida decir esta tarde. Moitas gracias por vir a Outes, e benvido. Moitas gracias tamén ao Dr. Dios por traerlo e por organizar todas estas conferencias. Moitas gracias. Ben, pois, hoxe contamos cun ponente de luxo, o profesor Dr. José Carro Otero, presidente da Real Academia de Medicina de Galicia e profesor ad honorem na Universidade de Santiago de Compostela. Comentar que a Real Academia de Medicina de Galicia, que el preside, é a máis antiga das existentes na comunidade autónoma, data de 1831, reinaba Fernando VII, e hai unha frase que a mí me quedou grabada do profesor Carro, que di que a medicina ten que tender á humanización, porque non hai que olvidar que unha palabra amable, unha mirada compresiva, teñen en ocasións o poder de curar. Antes de empezar, le preguntaremos como vai e que nos comente a musealización da Real Academia, que sabemos que está facendo un museo moi interesante, con moita historia. O profesor Carro mantén a través da Academia excelentes relacións con Portugal e cos médicos e enfermeiros neste país. É un apasionado do Camiño de Santiago, creo que apasionado en todos os temas nos que se mete, dende o punto de vista histórico-médico. A Real Academia entrega 2 premios moi prestixiosos cada ano, o da Fundación Barrie de la Maza e a Fundación do Centro Oncolóxico de Galicia, dotados con 6.000 euros cada un. E antes de darle a palabra ao profesor Carro, quero comentarvos que foi profesor meu na Facultade de Historia da Medicina. Eu quedei impactado das clases que nos daba, por certo, a mí me deu sobresaliente. Sin máis, deixo-vos o profesor Carro e veredes como aprendemos hoxe moito todos. Moitas gracias. Ao filo do que se dixo, teño que facer 2 precisións necesarias. Primeiro, que privilexio ter sido mestre de Dios. Dios todopoderoso, de maneira que a cousa aquí é tremenda. E segundo, non podo esquecer aquel verso popular que di: neniñas de San Ourente, ben vos podedes gabar, que tendes ao señor Sancampio vestido de militar. Eu tive moito interés por estudar o que se chaman corpos santos, un deles San Ourente. E hai bastantes anos, moitos non poden ser porque non os teño, pero vin aquí, naturalmente para velo, no trasaltar onde está, non din as voltas para nunca estar pro suelo ou cura, pero tiven a percepción das circunstancias. E un dos corpos santos, tal vez o de máis calidade que temos en Galicia, é o de San Silviniano. Un neno daquel tempo, da época dos romanos, eran en xeral mártires, padecían a morte por ser cristianos, amando os paganos, nos circos, cas feras, ali, todo eso que ven nas películas. E cando se fixeron as excavacións das catacumbas de Roma, onde están enterrados, empaquetábanse con moito cuidado, tiñanse, isto foi no século XIX fundamentalmente, tiñan no Vaticano unha especie de almaceiro, os antiños todos que excavaban,
E o Papa, cando chegaba un bispo a Roma, importante, dáballe como unha galana o regalo do corpo tal para que o trouxera a súa terra ou o regalara a un lugar da súa devoción e poñelo ali. Entón, en vez de ter un paquete cos osos do mártir ali, había en Roma uns talleres que facían un macaco de cera con vestidos, procurando darlle o carácter do que sabían que era aquelo. Campio, militar, home, e vestido de soldado. Silvia, tal, muller, de tantos anos, forma de nena. Santa Minia, en Brión, é unha nena. Entón, beleitellen que hai en Galicia bastantes corpos santos, estudieinos moito. Pero San Silviniano é unha obra de arte que mesmo parece un rapaciño que foi morto despois de estar xogando na rúa cos amigos, estaba ca terra pegada e tal. Dígolles que unha cousa está no mosteiro das freiras benedictinas de San Paio de Antealtares. Ese, cando van a Santiago, esa plaza grande que se chama Quintana, aquele muro enorme é o mosteiro de San Paio. Ali teñen a San Silviniano. E eu lembro-me que, sendo un rapaciño pequeno, cando todavía creíamos en Dios, pois os papás levábamos aos rapaces a ver a San Silviniano. O tiñen ali nun retablo e se abrían as portas e aparecía a urna con eno. E nós pensábamos que era un corpo incorrupto, porque está tan ben feito, cas roupas, e parece a piel, é unha maravilla. Pois, abusando da confianza das freiras, levei un aparello de rayos X ali ao convento, fixe unha radiografía, entón estudei como estaban feitos. Teñen dentro un armazón feito de alambres de ferro, teñen un recheado, e na radiografía vimos que había un tubo metálico. Entón fixe de autopsia, abriron por aquí atrás, saquei o tubo, tiña unhas fitas con os lacres postos para non poder abrilo, identifiquei o escudo do sello que pechou aquele o lacre, que era nada menos que o cuño do bispo, un bispo misionero, Fray Rosendo Salvado, que era natural de Tui, pero que foi misionero extraordinario en Australia. Sabe, Fray Rosendo Salvado. E entonces abrí aquelo, atopei os osiños, sabíase, Pater Filio Silviniano benemerente in pace qui ave depositione crumis. É dicir, o pai dedica esta tumba ao seu fillo Silviniano, que morreu pobrillo dunha maneira cruel. Era unha inscripción que tiña a tumba. Entón sabíamos que era un neno pequeno, confirmeiro nos osos, e como tiña os dentes, puden saber pola dentadura a edade exacta que tiña. Estaba no cambio de dentición. Pero pásame, unha cousa que atopei ali, foi un xuguete de época romana, feito con oso de vaca. E o tal xuguete, colleron un oso de vaca grande, dos das pernas, cortaron un cacho, puliron, fixeron unha especie de bola, e como o oso ten a caña dentro, está hueco así. Entón, eso, ataban unha fita, e suxetaban un mango que tiña esta outra forma. Era un xoguete deses de habilidade, se movía así a bola, e logo había que fazer así, e pas, pillala pois, xa ven que ainda agora se usan pouco, porque está todo o mundo máis dando o dedo. Esa é unha cousa simpática. Pois San Campio ten esa mesma estrutura. Estamos seguros que dentro están os osiños do santo en un pacote, ou mellor incluso nun tubo metálico para maior protección. De maneira que están ustedes aquí nun sitio interesante. Pero voulles a decir agora un pequeno segredo que é meu, é que como a cousa do segredo é boa, pois vou na fazer pública, porque o bo hai non que decir. O malo tamén para corrixir, pero de outra maneira. En xeral, gustanos moito berrarle a xente. Isto non está, fixete. Hai que decir tamén o máis. Estou moi contento de ter vindo. Por dúas razóns.
Unha remota e outra próxima. A remota porque mo pediu un antigo alumno e eu sempre, para mí son fillos espirituais. Non pasaron ao meu pé, aínda que a relación fora daquel tempo e logo pasaron outros anos invernos, pero eu considero, eu sempre me tomei moi en serio o da docencia. É un transmite coñecementos, outro que vai a usalos e vai a tal. Entón, eso é moi serio para mí. De maneira que un alumno me pide unha cousa e inmediatamente digo xa, sin pensar máis, sí. Segundo, porque el sostuvo comigo unha cuidadísima correspondencia ou relación, mandamos programas, eu xa pude saber moitas cousas do que se estaba a facer aquí. Por tanto, decateime enseguida de que iba a ser unha actividade interesante. E agora que estou aquí, ratifico que é unha actividade interesante. Pero van a darse conta como a sintonía que teño co que hoxe nos convoca é certa, non son palabras vanas. 12 xornadas de información sociosanitaria. Nunha palabra, mellorar a educación social e sanitaria das persoas. Eso é intrínsecamente bo, e boa falta nos fai, porque corrixindo moitos defectos conseguimos moitos beneficios. E un deles, vivir máis e vivir mellor. Porque non é só cuestión de vivir moito, hai que vivir moito ben. Non é cuestión de encher de anos a vida, é cuestión de encher de vida os anos. E con isto axúdase. Pero dirán ustedes, bueno, este señor Cortés, dinos isto, como facemos aquí, desde 1996 estou facendo eu o mesmo por toda Galicia a través do que nós chamamos ciclos dunha medicina ao servicio da sociedade. E como a Real Academia de Medicina de Galicia e de Galicia, estes ciclos de conferencias, cada ciclo ten 15 conferencias. Aí teñen as conferencias que dan aquí. Todas interesantes, xa vi. Pois buscamos, consultando cas poblacións respectivas a través dos municipios, que problemas lles preocupan ali naquela zona en ese momento. De maneira que, nun sitio dinos, mire, contestando a un pedido, aquí nesta terra, por exemplo, na parte de Valdeorras, temos moitas minas, xacementos de pizarra, e traballamos a pizarra, e facemos lousas de pizarra, e todas as xente vai as máquinas, e claro, o polvo da pizarra, se non hai unhas boas condicións de protección laboral, entra o polvillo para dentro, vai aos pulmóns, e métese ali, e o pulmón non o elimina. De maneira que estamos enchendo o pulmón de basura e restando capacidade respiratoria. Logo, inmediatamente, a academia xa ve ali, muchachos, conferencias, isto non se pode, dense que fazer así, ojo, atención, está os talleres, aspiradores que os sitios que están en serras da tal, succionen inmediatamente xa o copo para... Noutro sitio, non, é que, mire, aquí temos moitas alerxias, a ver que pasa, estamos facendo isto dende hai bastantes anos. Nos últimos tempos, desde aproximadamente os últimos 15 anos, fixemos unha reviravolta, porque aínda que a xente, eu digo sempre, e vou lhes dar un consello de que fan como eu non digo xente maior, terceira idade, non digo esas parvadas, digo xente un pouco menos xoven, porque a verdade que eu sou menos xoven que fumo, pero non me considero para nada outra cousa. Teño consciente de que hoxe son máis xoven que mañá, pero mañá serei un pouco menos xoven que pasado, e daí non me baixo. Entón, decatámonos dos problemas da rapazada, a mocidade. O que tal estamos a ver, e un non gana para espantos. Xa están vendo nos nosos días, un rapaz de 13 anos deixa embarazada unha irmá de 11.
Nese tempo nós estamos xogando co trompo e as rapazas pois ao pelete. Noutro sitio, 2 rapaces de 11 anos apuñalan bestialmente e matan a un matrimonio de 80 e tantos anos que era seu veciño. Noutro sitio, 3 rapaces de 9 anos violan analmente a un compañeiro da mesma idade no recreo do... Pero que é isto? Violacións donde 5 animales van a violar a unha rapaza. E aí xa non é cuestión de se consinte ou non consinte, dixan, que vemos, unha tolicie. Ainda que ela dixera, sí, e ven de todos aquí, a xente ten que dicir, non, isto non se fai, non se fai, ali andan meténdose 5 luís, era un asco. E dixen, bueno, fora de todo isto. Entonces, calculo que sumando, levamos a volta de 1000 conferencias impartidas en 80 poblacións de Galicia. Por tanto, unha persona que está facendo isto chega aquí, como son eu que chego aquí, encontro unha diferencia, ademais de que a señora alcaldesa ven a visitarnos. Reparo, e xa sabía do programa, vexos a vostedes como venen e concurren a estas actividades. Vexo un local precioso, utilizado. Entérome de que nele están facendo moitas cosas das que eu mesmo lles vou a falar hoxe. Entón hai unha concurrencia absoluta. Por tanto, como non vou a estar aquí absolutamente integrado, xe o que estou vendo eu? E tampouco que eu tamén o estou facendo de outra maneira. De maneira que felicitacións a todos, de corazón. E comigo xa saben que contan sempre. Ahora xa non só a través da figura de Dios, noso Señor, sino tamén a través de outros cauces, e que aquí unha alcaldesa que ademais se chama Beatriz, que somente me dice. Entonces, xa está. É unha roba. É convencido do que lles vou a falar. Cuestión primeira. Hoxe, a Dios gracias, vívese moito máis. Xa saben que a esperanza de vida para Galicia está a volta de 82 anos. A esperanza de vida é o que a ciencia establece como tempo posible despois de nacer, canto tempo de vida vai ter ese rapaz, un cálculo científico teórico. E esa esperanza de vida está subindo con unha particularidade notable. As mulleres gánanlle aos varones en 6 anos, tal vez. É dicir, que as mulleres, eu digo de broma, que a única maneira que temos de perderlas de vista é marchar antes, porque xa vendo que non desaparecen de outra forma, marchamos nós, pero é unha broma. Entonces, esperanza de vida, a volta de 82, as mulleres con máis idade. Tamén iso ten un problema, que como os homens morren antes, estou pensando nas viúvas, pois moita xente queda antes sola. E iso necesita socialmente darlle amparo. Pero fíxense ben, algúns pensan que hoxe vívese menos que noutros tempos. Nos tempos antigos vivíase máis, porque aquilo era máis sano, porque aquilo que el aire, aquelas cosas. Mentira podrida. Xa lhe digo, mentira podrida. Hoxe vívese máis que nunca, e iso vai en suba. Saben canto tempo temos xa? O outro día, na Real Academia de Medicina, un especialista moi notable español, de Badaxoz, que está estudando isto, veu a dar unha conferencia. Unha das cousas boas que ten a Academia, temos sesións todos os xoves. É que veñen os mellores especialistas de todas as cousas a facer unha posta ao día, de maneira que o que vai ali sale sabendo o último hoxe en cousas de ouvido, mañán en cousas de vesícula, pasado en cousas de genética, pasado en tal. Estamos nunha posta ao día. Pois este investigador que está facendo un cálculo das capacidades a seguir nesa duración de vida xa me falou ali de que estamos con unha posibilidade teórica para alcanzar nos anos próximos que pode chegar
a 117 anos. Entonces, atención, para que, pero bueno, depende. Agora voulles a decir, entonces eso de que collemos a Biblia e vamos a Biblia, vemos os patriarcas, empezan a salir, sale un que é o Matusalén, que quere dicir que unha persona viveu moitos anos, dixe, viveu máis que Matusalén. Claro, eso asusta, porque vai ali, lee no Génesis, ali miren, é 969, é fácil, 969. E tuvo fillos aos 80, aos 800 anos. Entón, eu digo, bueno, pero isto mete medo. Dios, agora, 882, estamos dicindo que moito. É que 117, Dios mío, pois, como ademais que non había televisión naquele tempo, imagínese. Bueno, probablemente é porque contaban por anos os meses lunares, que é a percepción do tempo, cando non hai calendarios, nin relojes, nin nada, pola lúa. É dicir, hoxe, lúa chea, a punto. Agora vamos a ver cando se pon chea outra vez, logo vai crecendo e despois volve a crecer. Entón, fago no papel ou no suelo, fago unha raya por cada día que pasa. E volta outra vez a estar chea, con as rayas 28. E se fago esa observación moitas veces, pois, descubro o mes lunar. Si vostedes agora collen os 969 de Matusalén e dividen por meses lunares, sálelle 80 anos. Así sí que é. É dicir, Matusalén viviu moito naquele tempo porque chegou a 80, Dios mío querido, que sería como chegar hoxe a 150. É claro que podía ter fillos aos 800 desa maneira, porque 800 desa maneira era 51. Entonces, vimos máis que nunca. E eu estudei isto en Galicia. Estudiei a evolución de idade eu propio, en Galicia. Estudiei nos últimos 2000 anos, no tempo dos romanos. E saben como fixen? Fácil. Os romanos, que eran uns tipos culturalmente moi potentes, escribían as lápidas dos mortos, poñendo o nome, a idade que tiñan ao morrer, e algunhas veces outras cousas, como o nome da muller ou do marido, o nome da profesión que tiñan, e cunha precisión tal que cando non estaban moi seguros da idade, porque claro, non había como xa da identidade, registro civil, non sei que, ao mellor esquecían, cando nací xa non me lembro, e tal, pois o poñen na lápida. Entón poñen fulaniño, Caio Lucio, home, Lucilia, muller, xa está. E ora, agnólogo de tantos anos no momento da morte. Cando non estaban moi seguros, poñían plus minus, máis ou menos. E, por tanto, hai unha certa inseguridade. E, ás veces, se morrían por morte violenta, ponían tamén. Por tanto, o que eu fixen foi coller toda aquela trapazada, unhas 100 e tal lápidas. Entonces, o primeiro que fixen, non había máis que pouquiñas de nenos, porque a moitos nenos non lle facía lápidas. Entón non podemos estudiar as idades de morte dos pequenos, porque moitos enterrábanos sin dispoñer lápidas. Pero sabemos que a mortalidade por outras vías era moi alta, porque non había atención. Do embarazo, o parto e o posparto, pode ser que morrese se un home quería desfacerse dunha muller, tiña unha técnica estupenda, deixaba embarazada 3 veces. Mal será que nunha desas 3 non caía, porque morrían dunha cousa que se chaman fiebres puerperales, que é que o parir, que dá aquilo todo aberto. É como non tiñan desinfeccións, ni medicamentos, ni nada, claro, a porta está así,
Por tanto, xa non é que entre un microbio, é que entra un oelo. Entón, infectábanse e morrían infectadas despois dos embarazos. Por tanto, a mortalidade no embarazo das mulleres e a mortalidade dos pequenos era moi alta. Eu penso que non estaría, era iso, 1/3, 1 de cada 3, e ponte para os nenos igual, 1 de cada 3 nenos caía. Entón, a mortalidade esa, deixámola así. Pero, cando están as inscripcións, collí todos os femeninos, Lucilia, Severa, Claudia, tal, fixe unha serie de mulleres. Collí o Caio, Lucio, Segundo, tal, serie de homes. E fixe ras, cada un. Pois a conclusión é que hai 2000 anos, hoxe estamos en 80 e tantos, estaban en 35. Hai 2000 anos, en 35. E percibín unha cousa moi interesante. No período 20-25 morrían moitas mulleres. Le teñen o que estaba falando, porque é a idade do embarazo, tal. Hoxe estamos demorando ter fillos. E os embarazos hoxe son tardíos. E por eso empezamos a ter necesidade de facer cousas como é a reproducción asistida, porque xa o corpo da muller, como esperamos tanto, xa non ten aquela rapidez e aquela frescura de resposta. Entonces, aí se leu outro día, non sei se viron, unha señora en Estados Unidos que pariu gemelas aos 65 anos. Tanto é así que o Estado sacoulle as nenas. Sacoulle a custodia, non vai a ponerse esta, si cando tentamos que ten 90 anos. E había tido outra filla, facía 2 anos, doulle por aí, e vai a un centro de reproducción asistida, sacanlle, si consiguen que teña un óvulo, e logo vestirlo nun frasco, os espermatozoides donante, fecunda, implántanlo, hormonas de tal, hoxe xa se fan casi químicas aí. De maneira que no tempo romano 35 de media as mulleres sobre mortalidade no tempo fecundo. E para que se decate, apuntei aquí, hai un caso gracioso. Por exemplo, fixe todo o estudio moi complicado, pero eu vou explicar iso. A meirande parte da xente, en plan decir, a ver como vivimos, non chegaba aos 50. Por tanto, a media era 35, pero claro, había algúns que pasaban da media. Xa a 50, a 50 podía chegar 1 de cada 4. A 70, 2. E xa prácticamente nada. Pero aquí en Galicia, como somos así, a última hora o caldo fai os seus milagros, hai 2 que rompen o molde, salta a fuá. Unha delas era unha muller que se chamaba Severina. Severina apareceu a lápida dela en Parga, xa saben que é de Lugo, provincia de Lugo, 91, aquí estou. Severina, Severina, 91 anos. Pero hai un tipo en Tines que o tal individuo de Tines chegou a 120. Eu eso xa non o creo que é un error que ao facer as letras, os números, escapouse ali o cincero canteiro, pero Victorino 120, eso non o creo. Pero se ven, é un bastia, naquele tempo, eu diría que é un erro manifesto. Entonces, primeira cuestión da conferencia de hoxe, vivimos máis que nunca. Non é verdad o dos patriarcas, eses centos de anos. En Galicia temos o que pasaba na época romana. Lembrense, duración media da vida, media aritmética, 35.
para os dous homens e mulleres misturados, media un cálculo matemático. Logo, as mulleres sobre mortalidade no tempo do embarazo, parto e puerperio, entón entra o paquete todo facultativo aí, porque hai mulleres que poden morrer porque teñen unha cita previa e tal, entra o paquete generatriz aí. E logo, a partir dos 50 prácticamente xa non queda ninguén, aos 70 non queda ninguén, e aparece a Severina e outro, o Victorino, con 91 ou 91, mellor foi, pero precisamente se escala tamén moito. Pero o de 120 xa foi un farol que se tirou a familia do Victorino. E agora, que pasou a partir, porque estamos hai 2000 anos, no século I, máis menos. Pois mire, saben o que pasou? Que non cambiou nada eso hasta o século XX. Estamos hai 2000 anos, o século I, o século II, III, IV, igual, hasta o século XX. Vamos a ser un pouco máis flexibles. Vamos a dicir, segunda mitad do XIX. A segunda mitad do XIX empeza pouco a pouco a cambiar a cousa. E xa no 20 cambia de medio. E agora, por qué? Pois é ben fácil de saber. Primeiro, porque a medicina faise moi eficaz. Fíxense, eu, nos meus tempos quirúrxicos, hinchábame a operar apendicitis agudas, porque claro, o doente parecía e aquelo se non se operaba, rompía o apéndice unha peritonitis, había que operar. Hoxe non se opera ninguén de apendicitis. As propias enfermedades cambian polas circunstancias do progreso. E morrían de apendicitis, que hoxe nin as hai. Tan es así, que saben como lle chamaban as apendicitis a finales do século XIX, e ainda no XX, que daba cólico miserere. Cando lle daba un aquel cólico, moitos morrían. Por tanto, a misa de difuntos, miserere domine, tal. Cólico miserere. Oxe, resulta, eu non sei cantos anos fai que non escoito que a ninguén operase de apendicitis. Igual que antes operamos de los amígdalas, todo o mundo ali no hospital, con xelo, sobre... Eu xe non. A úlcera gástrica, a xente aqueles coas dietas, non pode tomar, señor Pedro, non pode tomar callos, non pode tomar caldo, non pode tomar carne de porco, non pode tomar... Ali, operando a mí en Santiago, un sanatorio que era único dedicado a facer operacións de estómago, sacar o estómago a xente coas úlceras dichosas. Úlcera gástrica, o pai, eu teño feito 3 operacións diarias de estómago, e logo de dieta perpetua, a xente con dolores. Ora non hai úlceras gástricas, porque descubreuse que as producía un microbio que o matamos cos medicamentos e xa non hai úlceras. Cantos quedaron sin estómago, pasando unhas penalidades tremendas, estou falando de 30, 40 anos. Hoxe non hai esa enfermedade. Entonces aí me entenden que a xente non morría, porque antes morrían deso. As vacunas aparecen a finales do século XIX, 1870, tal. A primeira vacuna, a primeira vacina, é a da viruela, que saben que se chama vacuna porque esa enfermedade teñen tamén as vacas. Entón, a enfermedade chamaba de vacuna porque era unha enfermedade do teto das vacas. Os humanos tiñan tamén esa enfermedade e morrían dela con a mortalidade tremenda, pois metade da xente cascaba. É dicir, que chegaba aquí a outros a enfermedade esa, 50% da población cascaba. E había outra cousa peor, o outro 50% quedaba con lesións que moitos preferían morrer que telas. Producíanse úlceras dos ollos, quedaban cegos coas córneas blancas,
que hoxe curanse porque se sacaría, se faría un inxerto de un implante de córnea de un cadáver, pero entonces era verdad. É para as mulleres, en xeral, é para as guapas, en particular. Un problema que tiña esa enfermidade era que como producía unhas feridas ulceradas nas caras, quedaban cheas do que se chamaban as marcas da viruela e preferían morrer antes de estar horrorosas. Hai un médico inglés que reparou que unha señora dali do pueblo, que era ordeñadora de vacas, contaxouse nas mans a enfermedade que tiña a vaca, porque tiña os pecos, tiña as feridas esas. Entonces, a muller contaxouse a enfermedade da vaca, pero tuvo a enfermedade e non morreu. E logo, el, que era moi observador, fixouse que esa muller logo, se traballaba en outras vacas que as feridas, non lle viña a enfermidade. Entón, esta tuvo as feridas da vaca e agora xa non colle. E dice, a ver se iso funciona cando a enfermidade lle ven aos demais. Entón, criou un pequeno que había ali, un picariño, e dixo, ven de niño, ven aquí, Pedro, permiso os pais, ponte a contagiar a enfermidade da vaca. Foi ali ao teto, colleu ali, raspou a ferida da vaca e fixolle ao rapaz unhas radiñas con agulla, meteu ali o líquido e o rapaz fixo a ferida aí, pero non morreu, e curou. E logo se estuvo atento cando viñera a enfermidade para a xente a ver se contagiaban. Non había maneira de que se contagiase, de coño, descubrimos o remedio. Aí teñen como nacen as vacinas. Pois eso supón que a xente non morre. E desa mesma maneira o outro, e outro, e outro, e outro. E cando entramos no século XX, saben unha das causas de morte máis furibundas, que era xa epidémica, a parte das epidemias que vían o cólera ou non se sabía nada de como se producía. Chegaba o cólera e moitas veces os médicos non tiñan nin idea, porque a ciencia non chegara ali, que facían o contrario do necesario. Por exemplo, ponlles dous casos prácticos. Un deles, as mulleres embarazadas. Cando unha muller quedaba embarazada, non menstruaba. Entón, todo o mundo sabía que cando se quedaba embarazada cortábase a regla. Entón, empezaban a estar preocupados, porque na idea que había é que a muller, cas reglas, o que o facía era como no retrete, cando un tira da cadera, limpio o retrete. Parecía que o feito de sangrar por ali era unha especie de limpieza que facía o corpo de si mesmo, limpiarse. Pero claro, cando paraba e non salía aquelo, Dios meu querido, eso que non sale, acumúlase. Entón, un mes que non sale, outro mes que non sale, ai Dios meu querido, esta muller. Cando era unha señora pobre que non tiña nin capacidade, nin había médicos, nin había tal, pois tal, e se deixaba estar o que fora dela. Pero cando era unha reina ou unha señora da nobreza, preocupada porque tiña o verdadeiro na barriga e non menstruaba, ibanlle os médicos inmediatamente, facíanlle sangrías para sacar a sangre mala e limpiase. E canto máis reina era, e canto máis se acercaba o momento do parto, máis a limpiada para que aqueles estuvera todos aseadísimo. Chegaba o momento de dar a luz, e como lle fora mal e sangrase máis da conta, morría porque non tiña sangre. Aí teñen como unha mala interpretación da ciencia mataba. Un exemplo. E así podíamos poñer outros. A medicina evolucionou favorablemente. A tuberculosis chamábase peste blanca. A peste blanca. Non sabía o que era. E onde mataba a xente nova. Mataba na adolescencia ou na xuventude. É dicir, entre os 14 e os 20 anos. Rapaces e rapazas que empezaban a esvirriarse, pálidos, que se chamaban blanca. E logo empezaban a escupir, tos, asfixiarse, e
e botar sangre pola boca. Hace motísimo. Morrían como ratas. Estou falando de algo que ainda se mantén no primeiro tercio do século XX, porque eso cortou a streptomicina, que é un antibiótico. Foi necesario chegar ao descubrimento da streptomicina. E ben entendes, aí vai a diabetes. Eu lembro-me da miña familia, unha irmá, a máis pequena de miña nai, sendo unha neniña de 14 anos, tuberculosa. Está viva porque vivía en Santiago, por tanto, médicos, vos, etc. E os pais tiñan diñeiro, porque a streptomicina que empezaba a producirse non a había nas farmacias, era como buscar ouro. Había que traerla de non sei onde, pagando, e había que ir a buscar a Portugal. Iba un taxi a buscar, pagando no mercado negro por uns frasquiños. Foi a maneira de que se leva delante a pequena, sin nada. Estou falando de aí 60 anos. Logo, como ven, o cambio vai empuxado polo progreso da medicina, que vence unha enorme cantidade de enfermidades. Entón, eso permítenos vivir. E tamén con outra cousa, un cambio socioeconómico das poblacións. Pasamos daquel tempo da xente miserabilizada, que o que nacía pobre morría pobre, que se vivía da terra, no medio rural, ali cas pataquiñas, que un tío, un porco, aquela maneira, e tal. Há un momento en que a xente sale, vai, ven, tal, e consíguese, sube a cultura, sube a onde a xente ten roupa, vístese ben, as casas están confortables, comes en condicións. O progreso socioeconómico. Porque, naturalmente, cando o corpo está débil, porque come mal, non tomas cousas para manterse, que non teñen vitaminas, que non teñen... E iso todo, o progreso socioeconómico das poblacións, co progreso da medicina, son as culpables de que cheguemos felizmente a estas cidades de expectativa 85-88, as mulleres 6 máis que os homens, e con cara de chegar en Galicia, atención, porque agora xa nos toca a nós, privilexiados. Aquí ven que xa puxe a poboación galega paradigma de longevidade. Paradigma quer decir un exemplo de longevidade, de vivir moito. Pero ademais fíxese que coincide con esta interrogante do Dr. Vázquez Vázquez, que é presidente da Sociedade Galega de Xeriatría e Xerontoloxía, que é unha especialidade médica que trata das doencias das persoas maiores. Pero que é igual. É Galicia un país para vellos? É dicir, temos algo que faga que teñamos moitos vellos? Pois sí. É que temos, primeiro, moitos vellos. Adiós, gracias. Vamos a falar da miña maneira que lle consigo. Temos moitos menos xóvenes. Vellos, non, bueno, que é unha cousa aí, non. E por qué? Bueno, estadísticas. 80-86 de media esperanza de vida. Temos moitos de 100 anos en Galicia. De 100. E eu propio, que nací en Santiago, na Plaza do Tourado, lembro-me dun meu veciño, xa morreu hai 30 anos, polo menos, sí, por aí, don Santiago Riande, dono dunha tenda que está a esquina da Plaza do Tourado por lo do billar de cousas de roupa, ali está a tenda cos fillos atendendo, e don Santiago Riande con 100 anos estaba despachando, e o 101 casouse. Casouse cunha señora que tiña empregada na casa, que era que o cuidaba, porque naturalmente estaba viudo por premorte da muller,
os fillos facían a súa vida, ahora vamos a falar deso, e tinha unha señora que o cuidaba moi ben e tal. Entón, saben por que se casou comigo? Non temos que nos reír. Fixo para que quedara protegida, como ten que ser. Frase que non deben esquecer: hai que cuidar ao cuidador. Hai que cuidar ao cuidador. E voulles decir outra frase que me gusta moito. E esta frase que me gusta moito copiella a unha señora de Lousame, que non queda tan longe. Eu estaba en Lousame con un colega que era David, era e ainda vive, e estábamos ali falando, había unha peluquería ali, saleu unha señora, tenía 80 ou non foi, en fin, señora María, e viña de arreglarse, e o meu amigo dixe, que era natural de Lousame, e dicía: señora María, hai que ver que guapa se puxo, que pasa, vai aos mozos ou que? Contestoulle isto que quedei pano. Mira, neniño, eso deixo para as rapazas novas. As rapazas novas teñen que se poñer bonitas para gustar, pero os nosos vellos temos que poñernos decentes para agradar. Chupa castaña, fíxense que verso. Para agradar. E agradar significa a todos, en xeral. Que é o que están facendo cando hai un grupo social. Vístense, prepáranse, veñen, van, están, os vecinos. Eso é vivir. Eso é manterse. Entonces, e é facer que a un o acollen con maior agrado. E viceversa. E ten que ser así. Porque hai unha cousa que non ten dúbida. O bo é bo. É un mal hermano. E se un está máis guapo ou máis preparado, cae mellor, é máis agradable, se ten unha conversación inteligente, se é simpático, se é cordial. Esta non hai dúbida, somos mellor aceites. É como a medida que vamos sendo cada vez menos xóvenes, vamos a ter unha dependencia progresiva maior, hai que procurar chegar ao final, cuanto máis longe mellor, sin necesitar moitos cuidados, porque hoxe están desestruturando esas familias. Entonces hai que ter conta de un, para non pasalo mal. Saben cal é? Bueno, noutro tempo a xente rezáballe a San José, que era o patrono da boa morte. Entón rezábaselle para ter unha boa morte. Unha boa morte no sentido de quedar dormindo e xa non despertar. Ni sufría un, ni facía sufrir aos demais. E eu poño de exemplo da boa morte a que tuvo un político español que foi don Santiago Carrillo, tristemente famoso por algunhas cousas. Saben, don Santiago Carrillo, cheguei a conocelo personalmente. Saben como morreu? A boa morte, pero impecable. 90 e tantos mamudos, ben levados. Comeu ca familia, comeu un cocido madrileño repetido, con as debidas concurrentes, fumaba puros, meteuse aquel puro de sempre en condicións, café copa e a dormir a siesta que tan español, e quedou dormindo. Isto é o number one. E temos que procurar facelo así. Porque, e agora? Moi tarde, e máis tarde ainda, hai a 217. A bellota máis bellota de Galicia, no momento actual, en que temos bastantes centenarios, bastantes, non teño datos para facer a estadística, pero non me ocupei de sumar. Morreu hai 3 meses ou unha cousa así. Vin a noticia na prensa, recorteina, porque o fago sempre. Morreu con 111. Non, mento, 107. Era a muller máis bella que tiñamos constatada en Galicia nese momento. 107.
O outro día morreu a máis bella do mundo, que morreu en tamén outro sitio como nós, Evo de Vellos, Japón. 117. Estuve a punto de traerles unha proxección para vela, pero como deberon fotografiar a morta, non me gustaba a cara, estivera riéndose ou comendo unha tanta, bueno, pero xa apoio aí, non. Logo, vamos por ese camiño. E ora o problema é, porque claro, aquí falo nun terreo abonado porque eso xa están facendo ustedes. Entonces gusta ben, maravilloso, porque coincidimos totalmente. As familias se desestructuran. E iso é complicado. E non é unha cuestión de ser mellores ou peores. Home, algo hai tamén deso, pero hoxe é complicado. Porque un ten fillos. Os traballos están como están. E un fillo sale de un traballo en Murcia. Que fai? Ou casa con unha muller que dali quere ir e tal. Ten que ir. É claro, xa non está ao pé na casa do lado, ou arriba. Entonces, xa queda sin o fillo. Se hai outro fillo, e que sale no Canadá, unha cousa vai alá. E aí teñen que quedar o matrimonio. Se o matrimonio ainda se vai defendendo, axúdanse mutuamente. Pero logo en Galicia temos un problema, que é a dispersión da población. Un núcleo alá, unha casa, alá outro dúas casas, non hai veciños, non hai nin con quen falar. Hai que moverse en coche para comprar o pan, porque hai que ir ao centro da vila ou a vila próxima. A veces xa o traen ali a porta. Entón temos unha serie de problemas. Por ese motivo, para non entrar en desesperación, hai que arbitrar fórmulas de dicir, non, teñome que manter vivo, activo e útil, canto máis mellor. Entón, unha maneira de manterse útil, vivo, canto máis mellor, é facer o que están facendo vostedes. Un club social, un ven aquí, fan exercicios, fan cestas, fan pontes, fan... manterse activo, mental, porque o que o cerebro pensa e planifica executa o samán. Pero ao mesmo tempo están con esta señora, con aquela colega, falan, cambian a intención, viven. E cando van para casa, levan cousas sin que pensar para o día seguinte. Ai, mañá teño que me erguer porque quedei con fulano, vamos a ter ali unha clase de zumba. Moi ben! Baile, moi ben! O baile é un exercicio perfecto. Perfecto. Igual que o é a natación, se hai piscinas climatizadas. Naturalmente que as profundidades garantidas para non ter problemas, flotadores e tal, porque aí faise, móvese todo o corpo sin peligro. Se eu me poño aquí a facer unha gimnasia, e me caigo para me romper un oso, na piscina non hai problema. Pero claro, iso supón que ten que haber piscinas climatizadas. Se as hai, apuntarse a ir ali, en nadar. Porque basta moitas veces simplemente con agarrarse así o borde e se está movendo todo o corpo e non hai perigo ningún. Porque pensen que se non nos oxidamos, como se oxidaría unha porta se non abrimos, ou se descarga a batería dun coche se non o encendemos. Entón, os movimentos que facemos moitas veces non son completos. Por exemplo, eu agora teño que mirar para esta señora. Entón, fago así, e fíxense, o pescozo non o movo. Así, fago así. Pero o pescozo ten que xirar así. Home, os homens temos unha ventaxa, que se pasa unha rapaza de 17 con 28, xiramos todos. É unha ventaxa, e é por os 2 días. Está de acuerdo. Entón, canto máis movilización, mellor. E as actividades aquí socializan. O baile é maravilloso, porque o baile fixense que é unha sintonía única entre o ouvido, o cerebro e o resto inteiro do corpo. Non ben empeza unha música e a xente xa sabe o que ten que moverse según a música que toca. Unha adaptación instantánea. E logo é capaz a música de producir que non entre en segundos, choremos ou riamos. É maravilloso. Entonces isto
Aquí tiñan antes clases de baile, ou facían baile. Pois, de vez en cuando, poñer un tocadiscos, que eso non costa nada, e bailar, porque me están movidos todo o corpo, move brazos, pernas, tal, e logo vai vestido, e así guapo para él, e xa está, e vivir. E iso fai que se alonxe o feito de, se estamos a traballamos no mundo, hoxe temos o problema máis grande que ten a humanidade hoxe é que nos fai enfermar e, por tanto, perder anos de vida, e que hai dúas cousas que facemos mal. Comemos mal e non facemos o exercicio derivado. No outro tempo, cando a xente que quería comer, tiña que ir a plantar a lechuga, ou collela, regala, ou ir a buscar un follo coa escopeta, se ve suerte e tal. Hoxe non, hoxe para comer, abre unha porta da nevera, saca dali xa ten, traenlle a casa, e logo, como esas comidas teñen que estar ali, e como a xente non quere traballar, xa é ter todo feito. Xa ven ali o plato feito, non hai máis que aquecelo ali nun microondas, darlle ali a tecla 2 minutos, xa comemos aquilo, pero resulta que eso está envasado desde 3 meses, está cheo de produtos químicos, porque ten para aguantar bactericidas, colorantes, non é natural. Estamos metendo unha cantidad de basura no corpo. Para a comida voulles a dar 3 ou 4 reglas generales moi boas, porque sirven para todo. Primeira, todo baixo de sal e baixo de azúcar. Baixo de sal e baixo de azúcar. Os alimentos que nos venden para que os compremos porque nos gustan e nos enganchan, aparte levan outras cousas que nos pillan, nos fan adictos. Os de non se vai están as hamburguesas e as cousas, e xa nos enganchan e xa nos soltan eso. Baixos de sal e baixos de azúcar. A salsa xa saben que retén os líquidos corporales e, por tanto, sube a presión arterial, entre outras cousas. Por tanto, a sal mínima, que as cousas saiban así propias, e se hai que botar, que sea o menos posible. E o azúcar, sustituílo, regla, canto un produto está máis refinado, peor é. A fariña super refinada, blanca, blanquísima, maravillosa, peor que as fariñas integrais. O plan blanco, blanquísimo de panificadora, peor que o pan feito con fariña natural. Fora sal, fora azúcar, todo o que se poida. Hai algúns produtos que son sustitutivos en edulcorantes, o mellor é a stevia, que é un produto natural vegetal que adoza razonablemente e non ten contraindicación ninguna. Na comida, outra regla de ouro: non grasas animais. Fora! Que hai que fazer para iso? Pois, se comemos un filete de porco, miramos antes, e se ten unha fita de grasa por aquí, unimos de tixeira, sacamos e xa está. Mellor as carnes blancas. O polo é magnífico, o coello magnífico. E outra cousa moi interesante: aquela grasiña que lle queda escondida, saben como lle sacamos? Que a culinaria adecuada. A parrilla, aceite de oliva, todo o que se caira, é magnífico. Canto máis puro, mellor. Para as cousas crudas xa puro, purísimo, pagamos un pouco máis, pero levamos cousas de calidad, que ten un famoso omega 3. Que ese omega 3 tíranos as grasas animais que podamos ter. E o problema das grasas, saben cal é? Eu vin un día nunha alcantarilla en Santiago, estaban ali no medio da rúa, era na rúa de carretas, estaban os poceiros, levantaron ali a tapa dun tal, e fui a mirar e dicen: Dios! Estaban uns capos sacando dali agua que ven dos fregadeiros todos e tal igual, capas así de sebo, pero unha cousa igual que as arterias. As nosas arterias do corpo e as venas
é de o aparato circulatorio. Cando metemos grasas animais, todo eso pasa á sangre, circula por aí, e fai como a basura que vai polo fregadeiro, pégase, cando desatascamos co chupón, ou co detergente químico, o que estamos tirando, fíxese, a arteria ten así, se yo ahora le meto a grasa, miren usted, reduzo a mitad. Aí teñen os problemas máis grandes para todo o corpo. Corazón, que pode cascar, os infartos, e os derrames cerebrais, que nos deixan tontos, ou que nos matan redondos, quedamos tullidos sin poder falar, e vegetales, é problema para o que o ten, é problema para a familia. Por tanto, desatascaros as arterias todas, grasas animais fora, e plancha, porque se derrite esa grasiña que queda perdida e queda ali na plancha. E hoxe non temos ni que ter plancha, unha sartén con de Dios, con teflón, que non é adherente, e cociñar á plancha. Aceite, unhas gotiñas e xa. E os cocidos, todos ao vapor. Curiosamente, cócese antes en tempo ao vapor que con agua. E se ustedes cocen unha pataca ao vapor e cocen unha pataca con agua, van a notar xa inmediatamente un sabor diferente, porque a patata co vapor non perde tantas cousas como perde o fervela, porque a agua do fervido lava a pataca e leva as cousas. Moitas verduras, moita fruta. Aí hai vitaminas maravillosas e fibra. E voulles a poñer un exemplo que entender moi ben. Unha fruta, por exemplo, ten moita fibra, a pera. Outra, a piña. A piña xa se ve que son fibros. Entón, sabemos o que fai eso? E as berzas, e todas as legumes, son fibra. Saben o que fai eso? Comémolo, vai ao estómago, dixerímolo e logo sigo o camiño. Pois é como se comera un estropaxo. Eu meto un estropaxo pola boca e fago o andar e vai facendo isto, vai limpiando o intestino hasta que chega fora. Estamos limpiando o intestino. E hoxe sabemos que ao facer eso evitamos o cancro de colon, que é unha parte final do intestino, porque aí quedan residuos difíciles de eliminar. E a forza de ter eses residuos aí irritando pode aparecer o cancro. Se eu tomo fibra, ao defecar, esa fibra vai puxando todo eso e deixame limpo. Fíxense que reglas tan sinxelas. Sal, azúcar, atención, grasas animales fora, cortalas, o xamón, presunto, xamón, cortarle a grasiña, comer a chicha. Tengo algunhas febriñas, ou nos vamos a andar ali con microscopio sacando. E logo, o que hai que tal, frito, plancha, aceite de oliva sempre. E logo, os vegetales, moitos que se poidan, as lechugas, todo eso, crudos. Porque todos van con toda a natureza, levan todo. Porque se os fervemos, o caldo fervido 3 días está moi rico, pero o valor nutritivo é nulo porque tanto fervelo matamos todas as cousas boas que ten. Sabe rico, pero quero. Entón, tomar cousas crudas, porque aí vai todo. Entón, aceite, chaca. En vez de andar tomando unhas mermeladas, unhas tostadillas de pan integral, aceite de oliva. Un tomo aceite de oliva, as mantequillas son grasas animais, están feitas de lácteos. Entón, aí teñen unhas reglas barbas para aguantar o máis que poidamos válidos. Bebidas, a que non fai dano nin é agua. Eu comprendo que xa estamos vellotes, menos xóvenes, e, claro, é difícil como aquel que diga o médico, bueno, señor tal, hai que tirar o viño porque ten a tensión moi alta, no? Pero, doutor, por Dios, non me deixará logo unha taciña siquiera nos amigos, Bueno, a ver, unha taciña sí, o día, Sí, señor doutor, vou a obedecer matemáticamente. Coño, foi a vir a cacharrería, comprou unha taza así e xa está. Non, esas trampas non valen. Como outro que lle prohibiron o porco. Porco non! E obedeceu matemático. Desde aquel día na súa casa só se mataban porcas.
E logo de vez en cuando ir ao médico a verse. E aí, vele, teñen unha chea de cousas, bailar, estou dando ademais consellos que son ben agradables. E ademais, móvense, e esa é a maneira. E despois, dous últimos consellos. O primeiro, procurar non estresarse. O estrés é a tensión nervosa. Que ás veces estamos, ainda hoxe, unha enferma pola mañán, con un problema de dolores musculares de causa reumática terribles, que eran difíciles de eliminar ca medicación, que moitas veces son corticosteroides, que poñen o corpo hinchado, que crean un problema. E terminei por ver, dedicándolle tempo a doente, porque xa estivera tratada noutros sitios, e aquel estaba con brotes, e claro, cando tiña brotes, que se agudizaba un pouco a cosa, subíanlle a dosis do medicamento. E acabei por saber que tiña unha chea de problemas personais. E había un efecto psíquico de tal maneira que estaba con a depresión de cabalo. Aí teñen ustedes, mitad ou máis do problema está en unha desestructura, un fillo que nos volve tolos, un marido que nos fai non sei que cousas. Hai que arreglar as vidas como sexa da mellor maneira, porque ademais iso non só nos fai mal per se, senón que nos tira o sono. É unha persona que está polo día con sono, está descontenta, agrava o problema, non descansa, fai as cousas mal, caen as cousas porque non ten tal, o cerebro aquilo non funciona porque están dormido, é un drama. De maneira que isto eu comprendo que é máis fácil dicilo que facelo, pero temos que ter vontade pola conta que nos ven. Si se siguen estas regras, estaremos moitísimo mellor, e iso é do que se trata. En gran medida, vostedes están facendo xa iso, vindo aquí, aprendendo estas cousas para mellorar, contribuindo cas súas actividades. Entón, eu felicito, pois xa tenen unha moi grande parte do camiño feito. Logo poden ir a rezar a San Gonzalo, tamén, que iso non foi mal, aquelo que se di que adeus rogando con un mazo dando. En fin, para hoxe se chegou. Moitas gracias. Liru, que te falta? Te lo viño na bodega e o pan de trigo na yarca. Liru, miña gaita. Liru, que te falta? Te lo viño na bodega e o pan de trigo na yarca. Nos aterre como un coche, está nos dando moito a lata. Hai que cambiarlle a xunta, hai a xunta da culata. Ten a dirección moi torta e non atopa o camiño. Foi mercado nun desguace por encargo dos veciños. Liru, miña gaita. Liru, que te falta? Te lo viño na bodega e o pan de trigo na yarca. Liru, miña gaita. Liru, que te falta? Te lo viño na bodega e o pan de trigo na yarca. Cando poñemos a andare, agarrótanse os freos, que tamén foron mercados no desguace madrileño. As buxías non dan chispa e quedámonos parados. Isto cheirame o chamusco como dos montes queimados. Liru, miña gaita. Liru, que te falta? Te lo viño na bodega e o pan de trigo na yarca. Liru,
Telo viño na bodega e o pan de trigo na iarca. Deste coche que non anda, e tanto da que falare, xa que fomos los galegos, que non quixemos mercare. Ten as rodas moi lampiñas, e patina yo embrague. Este non parece o coche de vascos e catalanes. Tiru liru liru miña gaita, tiru liru liru que che falta. Telo viño na bodega e o pan de trigo na iarca. Tiru liru liru miña gaita, tiru liru liru que che falta. Telo viño na bodega e o pan de trigo na iarca. E se falamos do cambio, a pesar da garantía, non hai marcha que lle entre, nin de noite nin de día. Por derriba da ferruxe, soamente ten fachenda, que o falar non ten cancelas, quen queira entender que entenda. Liru liru miña gaita, liru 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 que che falta. Telo viño na bodega e o pan de trigo na iarca. Liru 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 miña gaita, liru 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 que che falta. Telo viño na bodega e o pan de trigo na iarca. Foron 5.000 gaiteiros, ben repletos de empanada, para festexar a compra deste coche que non anda. Haiche poquiña memoria da historia do país. Antes non eran gaiteiros, eran guardias con